estamos en este décimo episodio o capítulo desta serie do mes da ciencia en galego, co que fechamos a Semana da Ciencia de 2020, esta segunda semana de vídeos donde trasladamos a IGTV, espíos, os estíos que resumen as principais entradas ou artigos máis vistos, máis lidos, máis vistas, máis lidas, con maior número de lectores, visitas ou con maior impacto, número de comentarios, e que hoxe, no décimo episodio capítulo, corresponde a esa entrada que fecha o top 10 de entradas máis vistas, máis lidas, de artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto en número de lectores, de visitas, ata certo punto de comentarios, e que é moi especial para min, porque traballei durante un tempo nese ámbito de estudo do xenoma, que é a xenómica, o estudo integral do xenoma, dos novos xeitos de secuenciación, o que se coñece como NGS, o Next Generation Sequencing. Non poderíamos falar da xenómica se non falamos de persoeiros tan importantes como Miesner, que definiu o que era a nucleína, o primeiro en descubrir o que eran os ácidos nucleicos. Despois chegaron Levén e Alman e definiron o que era o ADN e o ARN, o ácido desoxirribonucleico e o ácido ribonucleico. E logo Kosten, Newman, Ascoli, que definiron as bases públicas, a adenina, a guanina, as bases pirimídicas, a citosina e a timina, os que chegaron a través dos experimentos a definir que o ADN formaba parte de esa herdanza de proxenitores a fillos, que foron, no primeiro caso, Avery, McCarthy e MacLeod, de logo Hershey e Chase polo outro lado, outros nomes ben coñecidos e importantes como Chargaff, Watson e Crick, Wilkins, e a dona que reventou todo con esa fotografía 51, que non foi recoñecida nese premio Nobel a Watson e Crick, que permitiu descubrir esa estrutura en dobre hélice do ADN coas pentosas e as bases públicas e pirimídicas, as dispostas como de graos da cadea cara ao interior da dobre hélice, e os grupos fosfatos ao redor como as pasadeiras desa especie de escada en espiral ou en hélice, que é a molécula do ADN. Todo isto serviu para que comezaran a ter lugar as primeiras lecturas do ADN, que foron lecturas que tiveron moitísimos problemas. Levamos a cabo unha electroforesis en papel e con cepas da nosa queridísima levadura, as Saccharomyces cerevisiae. E dai xurdiron os primeiros intentos. O primeiro deles foi a secuenciación por disección enzimática por parte de Gilbert e Maxam, que era moi dificultosa, tiña pouco rendemento porque empregaba, por un lado, isótopos radioactivos como parte dos seus reactivos na secuenciación, en específico o isótopo 32 pero fósforo, reactivos diferentes en función de se serían bases púricas, adenina, guanina ou pirimídicas, a citosina ou timina, un rendemento de só lectura de como moito 100 pares de bases, o que dou pé a que lle adiantaran pola dereita Sanger ou Sanger ao seu colaborador Colsan, para dar lugar ao que se coñece como a secuenciación de remate de cadea ou secuenciación de Sanger, onde facíanse os remates das cadeas empregando didesoxinucleótidos de DNTPs, que facía que se puderan ler fragmentos de ADN moito máis longos e dun xeito moito máis sinxelo e non tan perigoso como o caso dos primeiros de Gilbert e Maxam con os isótopos radioactivos do fósforo, e que fixeron que apareceran por parte de enxeñeiros como Leroy Hood os primeiros secuenciadores deste tipo de secuenciación Sanger, que foron de grandísima importancia para os comezos, alo polo ano 1986, do proxecto Xenoma Humano, que rematou no ano 2006 con o que veu sendo a secuenciación de todo o xenoma
humano completo, ¿no? Que dio lugar a las primeras xeracións de estas novas técnicas de secuenciación genética, de estas técnicas de NGS que permitían secuenciar de xeito masivo lecturas de diferentes longitudes de xeito paralelo ao tempo, empregando diferentes tipos de reaccións dende a bioluminiscencia, no caso das dos pirosecuenciadores, a fluorescencia, no caso da secuenciación por ligación, ou no caso dos semicondutores, que teñemos aquí o exemplo, que foi o que se traballa eu, neste caso dos chips, chegamos aí, este chip máis este, que emprega unha tecnoloxía chamada CMOS, e que os aparellos ou os secuenciadores chamase semicondutores porque o que detectaban era por cada letra que se lía por parte dos secuenciadores unha modificación no pH, e que por cada modificación no pH identificábana cunha determinada letra dun xeito moi sinxelo, pero tamén moi, moi rechamante, moi chamativo, empregando neste caso previamente no procesamento das mostras PCRs en emulsión cunhas boliñas magnéticas moi, moi chamativas para favorecer o tratamento logo posterior das lecturas, facelas máis sinxelas. En outros casos, por medio de PCRs en ponte, non? Que tiña lugar sobre superficies sólidas. Os de terceira generación, que se coñeceron como secuenciadores SMRTs ou a tempo real, xa empregaban métodos de lectura moito máis rápidos, moito máis sinxelos. Aí temos o minión, que é como unha caixinha dun tamaño non superior a dun telefone ou un celular, no que se pode ler o xenoma completo por cambios no voltaxe cada vez que pasan as letras da secuencia do ADN a través dun poro, mentras que nestes casos aquí era a través do cambio no pH cada vez que pasaban as letras polo chip, tanto neste caso como neste, a diferenza era a capacidade, esta era de unha capacidade máis pequena, esta era unha capacidade maior, ¿no? Con todo isto, permitiuse o estudo do xenoma completo, pero tamén, en moitos casos, sobre todo neste non máis pequeno, o estudo de certos panéis de xenes de diferentes longitudes, a expresión de moitos desos xenes, en algúns casos tamén a metilación de certas rexións do xenoma, codificante ou non codificante, que podían estar ou non ligadas ou vencelladas a certas patologías ou enfermidades. Aí temos o caso dun dos para min heróis ou os investigadores ou os científicos que máis admiro, que é o George Church, creador de parte deses secuenciadores da terceira xeración, que introduciu un GIF, unha imaxe animada, no ADN dunha bacteria, simplemente espectacular. Remata ese fío, pois, con esas pequenas, eses pequenos problemas que ten esta NGS, esta Next Generation Sequencing, tantos económicos, agora cada vez menos, porque vai abaratándose o tanto reactivos como o procedimento, senón os éticos que seguen a estar aí presentes polo grande volume de datos e de información que se está a manexar, a tratar e a dispoñer en donde, en que lugar. Pero, mentras tanto, desfrutemos cada vez dun maior avance, dun maior coñecemento do noso xenoma, das nosas do noso ser, non? Rematamos venres unha recomendación literaria, como non podía ser, colección Básicos da Ciencia de Xerais, a historia do ADN, de Daniel Soutullo, 40 anos de revolución biotecnolóxica, libro de non máis de 150 páxinas, onde tedes moitísimos dos nomes que falei, parte do que dixen, a herdanza por parte mendeliana, a figura de Mendel, a recombinación, a termos como a transcripción, a traducción, como tivo ligar a aparición
com Clinton, dos genes saltarins, de bioquímica de xenòmica molecular, do código genético, de todo o que ven sendo o ADN recombinante, as terapias xénicas, todos os avances de biotecnología, a transgénese, como se fixo toda a parte por parte deste señor, do recoñecemento dos asesinos a través dos RFLPs. Non sei se podo topar aquí, deixademe, aquí vedes a imaxe do que sería os RFLPs para poder identificar o culpable nun asesinato, dos STR, da biología sintética, dos avances na biotecnología, e a parte máis importante que achei deste libro, que está moi ben explicada, é toda a bioética que se atopa detrás de todos estes avances da biotecnología. Libro moi recomendado para calquera persoa que lle interese a xenómica, a xenética, a biología, a biotecnología, ou que este a comezar a cursar a carreira de biología, biotecnología ou semellante, porque é un libro moi, moi faciliño, moi sinxelo de ler, lese nun ratiño, conta moitas cosas moi ben contadas. Así que este é a miña recomendación literaria deste vendres, como non podía ser de outro xeito. Graciñas ás bibliotecas por achegarmos, neste caso a de a La Coruña, a González Garcés. Ata aquí remata o vídeo por hoxe, seguiremos a semana que ven xa con as seguintes entradas fora dese top 10. Graciñas por chegar ata aquí, vémonos no seguinte, dedicalo a todos.